Só se eh, celebramos un comité de dirección que dá o pistoletazo de saída a unha campaña electoral que comeza hoxe e que remata o 26 de maio. Nos imos traballar de forma consunta nas dúas citas electorais que temos por diante cun doble objetivo. O primeiro, evidentemente, sacar da Moncloa a Pedro Sánchez e o segundo, elevar a estabilidade institucional e política aos 313 concellos de Galicia.